Hoxe teño unha misión complicada que é facer unha empanada porque hai unha lenda urbana que di que todos os galegos sabemos facer unha empanada a pesar de que nunca a fixésemos como é o caso. Vemos moitos ingredientes, entendo que fariña, entendo que a empanada vai ser de xoubas, aceite de oliva, que é isto? Viño branco, 1, 2, 3, 4, 5 ovos, sal, isto é manteiga, que é isto? Allo, cebola, pemento, entendo que o primeiro será bater os ovos. Isto é para Adrián e José Luis, son xente que come 5 ovos. Collemos un garfo e batemos, non sei por que me prestei a facer esta sección. Un ovo por persoa, é o cálculo que fago eu, estáse rindo. É que hai xente aí detrás que se está rindo, pero non me podedes dicir nada. Isto normalmente se usa para o café. Hai batedores mellores, fariña de trigo, ata que quede espeso. Hai nos de máis potencia. Non sei en que momento había que meterlle o lévedo. Non o vou meter. Iso son cousas modernas. Xa vai collendo textura de empanada. Esquecime do aceite de oliva. Un chorrichiño. Ostras, pero isto... Igual había que telo metido antes, eh? Mirade a masa. Así é como ten que quedar. Agora, momento de picar o pemento. Hola, moi boas. Que tal, Quique? Mira por aí. Ah, pues ten boa pinta. Huele como algo raro. Non digas. Sí. Tes as mans limpias, non? Sí. Vale. Pero entendo que isto non hai que cociñalo, non? Isto xa se mete así, non? Veña, grazas, Quique. Veña. Moi complicado non ten que ser. Cebola do país. Isto hai que quitalo, eh? Non hai unhas lentes ou algo. Importante non rascarse, porque se agora me rasco con esta man e teño a chea de cebola, infectaseme o ollo. Se me rasco con esta, quito o ollo. Imos poñer a pochar... Bueno, casi que vou quitar, fai ruido, non? Non a secaron. Vale, veña, retomamos. Así, un poquinho grosso modo. Vai collendo cor. Hola, Rocío. Home, mira por aquí. Vamos a mira, ver. Teño a masa lista. Tes a masa lista para que para facer un biscoito. Mira. Pero meu Deus, o pemento está completamente cru, meu rei. Pasa que teño dúbida coas cantidades. No dúbida tes. É que non se lle bota ovos a masa da empanada. Botache levadura. É que non teña claro que era iso. Voulle meter aquí o lévedo na metade. Mira, eu teño que ir a facer as cousas do programa, pero... A que hora empeza o programa? Botaslle o pimentón aquí, mételo refrito, métele as xouvas e tapa a empanada. Eso ao forno. Refrito, empanada, amaso, meto a auga. Hai que ter moito cuidado co allo, porque se tomas moito allo, crezache o... En fin, sí que mo dixo aquí que é do allo. Momento clave. Agora imos amasar a masa. Vale, hai algo que estamos facendo mal. Imos de botar o mexunxe, hai que botarlle as xouvas. Mirade xa que pinta. Non pasa nada, tampouco ten que quedar perfecta. Podemos dicir que a nosa empanada está indo rodada. Pois aquí está a empanada ora galega, empanada o amor está no interior. Non é moi bonita, pero ten bo corazón. Ímola meter no forno, xa veredes.